No corazón da provincia de Ourense, agochado entre outeiros e envolto por un silencio espeso, érguese o que queda do Hospital Psiquiátrico de Toén. Durante máis dun século foi o destino final de milleiros de persoas ás que a sociedade non soubo ou non quixo comprender. Construído a comezos do século XX, estivo en funcionamento ata o ano 2012 e durante décadas foi un dos centros psiquiátricos máis importantes de Galicia. Entre os seus muros aplicáronse tratamentos que hoxe nos parecen extremos. Electrochoques, períodos longos de illamento e terapias invasivas que deixaban marcas físicas e emocionais difíciles de borrar. Moitos pacientes pasaron ali case toda a súa vida, outros, toda. Co tempo comezaron a circular historias que ninguén foi quen de explicar. Salas frías onde o persoal evitaba entrar, berros que parecían vir de ningures, portas que se pechaban soas e corredores nos que sempre daba a sensación de que había alguén máis, mesmo cando un estaba só. Tras a súa clausura, o edificio foi esmorecendo entre cascallos e grafiti. O silencio nunca volveu de todo. Hoxe hai quen fala de voces abafadas entre os antigos cuartos, de cambios bruscos de temperatura ou de figuras que cruzan os corredores e desaparecen ao virar na esquina. Son só lendas alimentadas polo pasado do lugar ou existe algo máis no antigo psiquiátrico de Toén? Hai quen está convencido de que certas presenzas, certas emocións, quedaron ancoradas ás súas paredes, á espera de que alguén se atreva a escoitalas. Ai, señores, esa boneca, madre mía. Xa temos a nosa mesa de misterio preparada dende a que hoxe imos a viaxar ata o psiquiátrico de Toén en Ourense, como sempre, moi ben acompañados con noso tándem, Carlos Tresandí, Pablo Sangiao, como estades? Que tal? Boa noite. Moi boa noite, Carlos Gabriel, o noso xornalista especializado en temas paranormais da mesa, como estás? Moi ben, boa noite. E o noso convidado de hoxe, Juan Carlos Blanco. Que tal, Juan Carlos? Benvido á Mesa de Misterio. Carlos Gabriel, lanzoche a pregunta da noso contexto histórico do psiquiátrico de Toén. Sí, pois é un conxunto de edificios que están nunha contorna de natureza, rodeado de natureza, e construíse en 1925, primeiro como a idea era facer un leprosario, pero logo cambiou o modo de tratar esa enfermidade e logo pasou a ser un psiquiátrico onde hasta que estivo activo hasta o ano 2012. Ali teceronse lendas relacionadas coas prácticas e coa propia historia e a contorna de Allada, o deterioro, en fin, que é un dos lugares tamén de referencia para quenes buscan historias de misterio e todo tipo de lendas. Para a temática paranormal, Juan Carlos foi ali e buscou a súa historia. Moi brevemente, a túa experiencia nos corredores deste psiquiátrico? Pois mira, voucha definir con poucas palabras. Para min a experiencia persoal que eu vivín ali foi luminosa e desconcertante ao mesmo tempo. Luminosa e desconcertante. Cadra vos algo a vos, rapaces? Home, luminosa non foi para nós, porque a verdade é que non había ninguna luz como é habitual, pero sí que foi un lugar, inabarcable, porque é moi grande, verdade? Bueno, Toén é como un centro comercial do misterio, tamén Toén tes como un menú aberto para escoitar, para sentir, para solamente a imaxe que tes diante xa condiciona moito. E mesmo para investigalo, porque non sabes por onde comezar, é moi grande, quedounos moito por ver, pero algo interesante sí que atopamos. Como foi esa chegada, esa escuridade na que sempre vos vedes envoltos? Hai que darlle as grazas, aproveito este momento para darlle as grazas a Modesto, que é o vixiante de medio rural, non? Medio rural. Que foi un tipo moi amable que nos abriu o acceso a Toén, que agora mesmo está pechado. E coidonos moito. E moita escuridade, e moito cuidado porque era unha zona onde xa a verdade é que estaba como saqueado aquelo e realmente había lugares perigosos mesmo para a saúde, vale? Porque estaba bastante deteriorado moita da zona do psiquiatra. Sí, bueno, ese saqueo deulles a aura tamén de misterio, porque o saqueo fai todavía máis tenebroso. Arrepiante, non? Sí.
Máis arrepiante, máis tenebroso, señores, imos a ver a primeira parte da nosa investigación desta noite en Toén.